Pois na delegación da Radio Galega en Ourense está Aida González, que é unha das gañadoras do Campeonato Mundial Universitario de Debate en Español no mes de xullo. Hola Aida, moi bons días. Bos días. Ti non te poñeras nerviosa cando ves o micrófono? Non. Digo porque, claro, ás veces, sobre todo a xente da radio, di, no, ves por ali e contas, non é o mesmo falar diante do micrófono coa tranquilidade que está, pois, o ten de estar cun grupo de amigos ou de compañeiros, que facelo públicamente diante dun auditorio. Isto por qué? Bueno, sí que é certo que evidentemente o factor micrófono, como factor cámara, sempre impresiona. Pero bueno, os micrófonos, ao fin e ao cabo, parece unha obviedade, pero bueno, non teñen ollos. Entón, tampouco se trata dun exercicio super complicado a nivel de discurso público. Cando un ten práctica de todos... Así, perdoa, ella. Nada. Vale. Hai modelos de discurso que impresionan máis e menos, pero bueno, tamén se trata un pouco de adaptarse a eles. E por exemplo, pensando na sesión doxe, alguén pode cambiar cun método persuasivo, cun bo discurso, o voto, o que opine previamente, por exemplo, neste caso, a oposición? Ata que non sucedan os feitos, pois todo é posible. De todos xeitos, bueno, estes discursos parlamentarios levan unha preparación previa, evidentemente vai ser un discurso elaborado por profesionais que o señor Rajoy executará pois con máis ou menos tino, e un pouco xa non tanto quizáis como o diga, no sentido de que evidentemente dentro do que é un discurso parlamentario tampouco hai un gran marxe á oratoria ou á expresión, quizáis sí noutros parlamentos como o británico, pero no modelo do Parlamento español é algo que está bastante limitado, sino, bueno, a interpretación que algúns deputados que podan estar nas gradas, pois os poda levar a ausentarse mañá nunha votación de segunda rolda, quizáis. Aida pertence ao Club de Debate Compostela, ela estuda na Universidade de Santiago, vai comezar no mes de setembro o cuarto curso de xornalismo. E ti, durante o teu itinerario académico, Aida, cruzácheste coa oratoria por casualidade algunha vez ou tivo que ser unha decisión túa chegado un momento porque considerabas que era algo que te apetecía probar e mellorar? Bueno, eu teño que confesar que durante a primeira oportunidade que tiven a enfrentarme ás actividades de oratoria, e que en Ourense, dende as franciscanas, non me animei. No meu colexio era algo que non me atraía e non me interesou especialmente. Sen embargo, ao chegar á universidade e ao topar co Club de Debate Compostela, sobre todo da man de compañeiros como Mario Inés Pereira ou Laura Placer, que naquel ano eran veteráns e sí que nos animaron un pouco os novatos de xornalismo a entrar e a tomar parte neste tipo de actividades, sí que me pareceu un complemento necesario, posto que o diseño curricular da nosa carreira en ocasións pois tampouco presta especial atención ao que son as disciplinas de discurso público como pode ser o debate. E unha cando está diante dun auditorio e ten que convencer, debe ser sempre honesta, debe dicir sempre a verdade, pero sobre todo nos políticos, non? Pola capacidade de reacción que poida ter o auditorio, hai que contar sempre o que un realmente cree. Mira, no tema do debate hai moita xente que non son partidarios desta disciplina porque din que defendemos o que nos toca. Evidentemente, parte do exercicio, do xogo de rol, está en defender posturas cruzadas que se sortean no momento e ti non sabes o que che va a tocar. Pero non se trata de defendelo dende a túa convicción propia, sino dende a seguridade de que o que estás dicindo defende unha postura en base a datos contrastados, teorías que poden estar aí tanto por parte de especialistas como estadísticas ou incluso evidencias da propia realidade que non estás enganando a ninguén. É dicir, no caso do debate como disciplina académica probablemente moitas veces non che toque defender a que é a tua postura. O importante é ter a sensación de que non estás engañando a xente. As habilidades para defender o que ti queiras cando sexa preciso. Efectivamente, non? E a verdade ten moitas caras, non? Porque moitas veces escoitamos un político, escoitamos despois a outro que di o contrario e pois tamén ten razón. Efectivamente, que a razón non é única, por así dicilo, toda moeda ten dúas caras e precisamente por iso o debate é un exercicio moi interesante tanto a nivel de opinión pública como de tolerancia, de poñerte en lugar daquel que non pensa como a ti, entender por que esta persoa pensa diferente e, bueno, pois poder adaptarte no momento no que teñades que chegar a unha conclusión xuntos. Non nos venderás ti, es capaz de vender unha vasoira, claro, agora mesmo en 5 minutos métenos a todo no hallo. Bueno, eso din. Claro, bueno, pues hai que ter cuidado. Saudamos tamén, e xa falamos algunha vez con él, con Adrián Lijó. Adrián, que tal? Moi bons días. Hola, moi bons días.
especialista en comunicación e oratoria política empresarial da Escola Elocuencia. Hoxe un día importante, algunha vez xa falamos contigo tamén dos candidatos. Ao final, o candidato Rajoy podería, grazas ao seu discurso, convencer a un auditorio que está ou a parte do auditorio, en este caso PSOE, que xa sabemos que está en contra, pero que grazas á palabra podría facer variar esa opinión, sí ou non? Neste caso, que Mariano Rajoy consiga persuadir ao Partido Socialista, máis que no campo de oratoria, parece que está no campo da maxia, porque sería case un milagre. Eu creo que o obxectivo do debate de investidura, ou tendo en conta que hoxe só fala o presidente, do monólogo de investidura, non é dirixirse ao Partido Socialista e convencelos de que se absteñan, senón dirixirse aos españois e convencelos de que o Partido Socialista sería culpable dunhas posibles terceiras eleccións. Isto é importante, decir, a referencia seguramente para Rajoy será diante dos televisores, decir, o culpable está aí e non máis convencer a Pedro Sánchez, que vai ser imposible. Sí, prácticamente sería unha cuestión máis de maxia, e se conseguise eso, entón se volvería un referente neste campo, cousa que a día de hoxe, desgraciadamente, pois non o é. Adrián, ti que te dedicas tamén a adestrar outras persoas nas habilidades da comunicación, da oratoria, tiña que ter maior presenza nos distintos niveis do sistema educativo este tipo de traballo? Completamente. Pero aquí o problema realmente radica en como introducir este tipo de competencias no sistema educativo, porque a veces o camiño fácil é totalmente contraproducente. Outro día, falando cos meus pais, que son os dous mestres, nos preguntábamos como pode ser que os rapaces se aprendan 150 nomes de Pokémons inventados e non se sean capaces de aprenderse, por exemplo, 12 nomes 2 meses en inglés. Entón, cando a metodoloxía aplicada dentro da ensinanza falla, aínda introducindo novas competencias, igual non dá os resultados que se esperan. No caso da oratoria, entrando como optativa, o meu maior medo é que se convirta nesa típica asignatura que a xente colle porque a aproba todo o mundo, pero en realidade non chegan a desenvolvela, nin a asignatura pasa por eles, por decirlo de alguma maneira. Oi, Aida, se tes que darlle unha recomendación a unha persoa que nas próximas horas teña que presentarse, por exemplo, nun exame ante un grupo de mestres ou mesmo ante alumnos, alumnas que estean mirando, que é o primeiro que debemos facer para que a cousa saia ben? Despois haberá que traballalo moito, evidentemente, non? Pero que é o básico? O primeiro paso é ler, porque para un minuto de discurso público, e isto é algo que tamén se pode confirmar, Adrián, quizáis ten que haber detrás non só 10 minutos, sino incluso unha hora de documentación, de preparación. Evidentemente ninguén nace aprendido. E no caso de que unha persoa teña un certo medo ou pouca habilidade para enfrentarse ao discurso público, a documentación, a lectura de base e o saber que se vai dicir, pois evidentemente é esencial a hora de poderlo levar adiante. Porque Adrián, agora facía Kiko, citaba un exemplo de necesidade de comunicación pública que pode ter unha persoa, por exemplo, un exame oral, pero hai moitísimos exemplos na vida profesional ou na vida en xeral da nosa necesidade de mellorar como falamos diante de outras persoas. Sí, porque a linguaxe, que a veces por culpa de como a imos aprendendo pensamos que simplemente o texto, as palabras que dicimos, tamén ten un factor importantísimo que é a linguaxe non verbal. Entón, hasta o punto de que moitas veces teremos leído estadísticas de como a linguaxe non verbal representa casi o 70% da linguaxe do que transmitimos. Traballar este tipo de factores é esencial para non só saber que decir, senón ademais que non dicir. Por exemplo, agora preguntabas sobre o ámbito profesional desde unha entrevista de traballo, por exemplo, ou unha negociación, unha reunión de equipo dentro dunha empresa. É totalmente necesario saber que dicir, que non dicir, e saber que estamos transmitindo en cada momento, porque ademais isto repercutirá nunha seguridade persoal tamén moi importante para que un mismo poda seguir progresando día a día. Aida, dos políticos, das políticas que temos en xeral, quen é o mellor? Quen che gusta máis explicándose, expoñendo a súa postura e convencendo? Evidentemente hai escolas. Dentro do que é o debate dos políticos, o discurso público dos políticos, que é algo moi milimetrado, algo moi preparado anteriormente, evidentemente deberíamos pensar quen é o mellor axente de prensa ou o mellor equipo que teñen detrás. Sen embargo, bueno, como dicíamos, cada quen é moi bo no seu estilo. Hai políticos
Se me ocurre, por exemplo, Carme Chacón, que é moi boa nun estilo moi vehemente. Por exemplo, outros políticos, Íñigo Errejón é boísimo no que é un estilo documental, quizáis máis pedante, quizáis máis afastado do que o discurso público que lle chega á xente. Máis académico, que igual está feito tamén sabendo que está dando un recurso pois igual un poquinho máis pedante no sentido académico, non? De demostrar que está a un nivel superior. Bueno, evidentemente, pero de cara á reflexión que pode ter unha persoa cando escoita falar a alguén que é moi pedante ou moi académico, pois por exemplo, pois pola radio ou pola televisión, sí que é certo que quizáis pois non se dea conta de, pois non entendín nada do que está dicindo, pero este tío parece que sabe, pero parece que fala. sabe do que fala. Sí. Que estudiado está. E o peor? Pois, que non se pode sacar nada bo del ou dela. A ver, evidentemente tamén, por exemplo, Pedro Sánchez, un pouco dentro dos discursos que leva pronunciado ao longo dos últimos meses, unha máscara de artificialidade é sempre algo negativo, porque quizáis o primeiro día venda, pero a longo prazo a xente dase conta. Entón tamén moitas veces esa naturalidade que se ven pedindo dende esta nova política, tanto dende a dereita como dende a esquerda, esa accesibilidade, ese dicir non somos unha pantalla, algúns políticos da bella política lles falla, concretamente no caso de Rajoy, que por exemplo é moito máis maior, non queda tan impostado como pois poda ser este exemplo deste home, de Pedro Sánchez. Funciona ben, Adrián, iso de non sei o que dixo, pero que ben fala. Demasiado ben, sí. Casi a veces un diría, jova, neste país con que caigas ben xa é suficiente, non? Sí. Para gañar unhas eleccións ou para de repente que os teus resultados cambien. Sí, isto pois conecta co que comentaba da linguaxe non verbal, e que ás veces a intuición ou que nos transmite un determinado candidato de forma irracional ten máis peso que realmente aquilo que está dicindo. Só nos teríamos que preguntar dos que estamos aquí falando cantas veces limos un programa electoral completo. Vos non o facedes. Eu todos de arriba a baixo. Non somos uns chicos moi documentados. Vos esperades a película tamén, en vez de ler, esperamos a película. Pois imos dedicar agora uns minutos a falar de estilos e escolas de comunicación e a unha cuestión que posiblemente segue tendo un peso importante na comunicación pública, porque un dos ámbitos nos que vemos aínda diferenzas entre homes e mulleres. Tradicionalmente, as mulleres se nos asignara o espazo privado e os homes o espazo público. Agora as mulleres, afortunadamente, imos tamén chegando a outros ámbitos, pero non sin determinados roces que abordamos con Llerena Perozo, que é monitora de comunicación para mulleres. Primeiro que atopo eu é que as mulleres teñen medo de falar en público, moito máis medo que aos homes. Os homes teñen medo e preocupalles facelo mellor, facelo peor, pero no caso das mulleres, e sobre todo co que me atopo eu, é con moitísimas que non se atreven. Eso ten unha raíz evidente de sentirse deslegitimadas nun espazo que non é seu, para o que non están educadas para estar a nivel social, que hai un patrón supermasculinizado, que no que hai que berrar, no que hai que impoñerse por enriba dos outros, no que hai que expresar as emocións dunha determinada maneira, no que non se inclúe para nada a escoita activa, nin a relación coa interlocución, sobre todo na comunicación presencial, non que a que máis traballo eu. Aida, segue ocorrendo nas clases, na quenda de preguntas dunha conferencia, en distintos ámbitos da comunicación pública, que a maior parte das voces que se escoitan son masculinas? Segue ocorrendo e é curioso, porque dentro do campo do adestramento da oratoria somos, sen embargo, as mulleres as que máis como que damos máis cancha a recibir un feedback negativo, a asumir unha crítica ou a intentar mellorar. Estamos como continuamente a defensiva. E por qué? Pois porque son espazos de discurso público que tradicionalmente se nos veñen negando. Hai algo que di sempre unha rapaza que é doutora en filoloxía inglesa e que se dedica a estes temas de mulleres e discurso público, igual que Llerena, que é Alba Alonso, doutora pola Universidade de Vigo, que sempre di que deberíamos manter a capacidade de oratoria dunha nena de 5 anos como a súa filla. Porque evidentemente unha nena non vai ter medo de dicir o que pensa, de expresar a súa opinión ou de entrar pois incluso en discusión con outra persoa. Sen embargo, a medida que imos avanzando cos anos, pois os ámbitos de discurso público nos van limitando e como que imos adoptando outro rol que non é o que nos corresponde en absoluto. Pero ao final ganas máis dicindo o que pensas que dicindo o que quere que diga o público. Non é o mesmo o que pensamos, pero igual o que dicimos sabemos que vai afectar ao público, que non lle vai gustar, entón igual modificamos a nosa linguaxe.
Hai unha frase de J.K. Rowling que aos rapaces do Club de Debate Compostela nos gusta moito porque atopamos nas paredes da Universidade de Córdoba cando estábamos disputando as fases eliminatorias do Mundial de Debate en Español, que di que é a calidade das conviccións e non o número de seguidores o que determina o éxito. Pero eso nos tempos do Facebook, Aida, non sei, Pois, sinceramente, eu estou completamente de acordo, no sentido de que podes coitarte unha persoa ou 100, pero cando xa fora do xogo de rol do debate estás a defender as túas conviccións e a realmente querer que se escoite a túa voz por aquelo que ti eres ou aquelo que ti pensas, amoldarse o que a xente quere oír non é a solución. Pode convencer moito máis, empezando dende un grupo pequeno de 10 persoas, aquel que realmente creo que di, que alguén que está impostando unha fachada simplemente para agradar a xente que ten enfrente. Ora, hai especialistas, non, Adrián? Hai xente moi boa nisto de dicir o que algo que non é o que pensa, pero que ti que estás coitando di, bueno, realmente estará pensando o que está dicindo e nos convence completamente. Aí, ti tes algún exemplo? Hai persoas no noso contorno, en xeral, non son a política, que se nota que están mentindo, que sin embargo contan as cousas cunha convicción total e absoluta. Esa é unha arma de doble filo, non? Porque seguro que todos temos compañeiros, amigos, colegas, algún coñecido que é moi bo falando, que persuade moi ben, pero chega un punto no que nos chegamos a preguntar, estará dicindo a verdade, realmente cree isto, realmente pensa isto que me está dicindo, ou di por quedar ben, ou di para gañarme, ou di por algún outro motivo, por outro interese persoal. Entón, sobre o que comentaba Aida agora mesmo, hai que facer a reflexión e hai que saber atopar o equilibrio entre transmitir aquelo que pode funcionar, aquelo que a xente en maior medida está desexando escoitar, pero ao mesmo tempo sen faltar a unha convicción, a unha realidade, aos propios principios ou creencias, porque se nos imos demasiado a un lado ou hacia outro, nos podemos convertir, neste caso concreto que estábamos a falar, nunha persona que sí, fala moi ben, é sempre capaz de dicir as cousas moi claras, pero que non chega a persuadir ou a convencer precisamente porque xa non xenera esa confianza que xente que igual fala peor ou comete máis erros, sí que parecen máis naturais. E ademais supoño que calquera erro, se pasas esa liña, se te collen nallada, volver para atrás, reconducir isto é casi imposible. No momento que te cachan cunha mentira, despois a ver como faz. Claro, aquí tamén hai que saber que mentiras e como se contextualiza. Nos políticos, que precisamente é un dos temas que nos trae hoxe aquí, temos visto, e incluso hai nun canal de televisión unha cousa que se chama Maldita Hemeroteca, ¿no? Que o que fan é mostrarnos como dicían todo o contrario fai uns meses. E ainda así, pues mira, seguimos los votando e seguimos crendo neles. E falo de todos os partidos, todos os candidatos, dicían fai 2 anos, desde Pablo Iglesias hasta Albert Rivera, cousas diferentes das que están dicindo a día de hoxe. A cuestión é como nos convencen de que cambiaron de opinión e se esta mentira entra dentro do xustificable por parte do seu target, dos seus votantes. Claro. A este respecto falábamos tamén con Llerena Perozo dun cambio no que la repara nos últimos anos cara a unha maior empatía e naturalidade e a valoración deses estilos comunicativos, unha mudanza que está ainda chegando a nós e poñenos un exemplo. Vou poñer un exemplo dunha muller que é Ada Colau, que ten absolutamente ese perfil, decataste de que o que verdadeiramente chega na comunicación, independentemente de que te guste ou non ese personaxe, enténdela, síguela, despois xa opinarás se che parece ben ou que di ou non, non podemos pretender que todo o mundo este de acordo con nós, non? Pero desde logo é o futuro da comunicación e empeza a ser o presente xa, afortunadamente. Pois vedes un cambio cara a un estilo comunicativo diferente, baseado na proximidade, na empatía, en unha maior naturalidade? Bueno, respecto da proximidade e a empatía, tamén hai que comprar e puntualizar unha cousa. O discurso público dos políticos, como pode ser, bueno, neste caso, plantexaba a Llerena Ada Colau, forma parte dunha dinámica de infoshow, é dicir, o que falaba antes Adrián tamén do equilibrio entre o que realmente queremos dicir e o que a xente quere oír. Entón, esta cercanía pode ser moitas veces unha falsa cercanía disfrazada simplemente para intentar vender o discurso en palabras parcas. Está ben a hora de facer entender a xente o que se lle quere dicir, porque a opinión pública pois é voluble, moitas veces se basa en cousas oídas de segundas ou que escoitan na inmediatez da radio, polo Twitter. Entón, ten a súa parte positiva, pero por outra parte non deixa de ser un xeito de vender a moto
como do que fala moi académicamente simplemente para que digan que ben fala este rapaz. É outra cara, que ben fala este rapaz ou que cercano é pois esta persoa, este político. Todos son estrategias de persuasión. Tampouco inventaron nada novo. Dependerá tamén do target, ¿no? Que dicía antes Adrián, pero ao final os electores que preferimos? Aquela persoa que nos conta as cousas ben con cercanía ou aquela outra que mantén unha distancia porque se considera líder e está por riba do ben e o mal? No, precisamente respondendo a esta pregunta, temos un caso no 2008 nas eleccións americanas onde se enfrentaba Obama a John McCain. Barack Obama, que era a primeira vez que se presentaba, dentro de todas as estadísticas, as enquisas que se facían á cidadanía, daba un problema, que era que parecía demasiado elitista, non? Ese profesor de Harvard, de Dereito Constitucional, que agora se quería presentar a presidente dos Estados Unidos, e cometía os erros de non achegarse tanto como John McCain, que era moito máis campechano, veterano de guerra, etc. E tiveron que traballar con el, sobre todo, desde a sonrisa, para que fora moito máis natural, aínda que realmente era artificial, pero parecía natural, ata a súa forma de dirixirse ás persoas. Este achegamento, esta cercanía, tuvo uns resultados excelentes. Non hai máis que ver a historia. Sí. Que difícil é ser unha boa oradora, Que seas cercana, que seas natural, que sexa creíble en todo caso, o teu discurso é moi difícil. Como credes que debería traballarse isto xa cos nenos e as nenas, non? E non simplemente poñendo unha materia, como decía antes Adrián, que ao final se poida converter en fin, nun trámite simplemente. Como supoño que de maneira tamén transversal debería empapar isto o sistema educativo? Pois é algo que levamos falado moito porque, nos círculos do mundo da oratoria do debate, a noticia de que xurdía esta optativa no sistema galego durante a secundaria como, complemento a hora de seleccionar un itinerario académico, leva dado moito que falar. E o certo é que quizáis non sexa, polo menos o meu xeito de ver, un pouco na línea que comentaba Adrián, o xeito máis útil de aplicalo. No sentido de que, como dicías ti, o que se convirte nunha asignatura se convirte nun trámite. E quizáis, convertindo nun trámite, incluso, inda que sexa o trámite fácil de pasar a asignatura que aproba todo o mundo, convertirlo nun trámite fainos desbotar unha ferramenta académica que realmente pode dar moitas oportunidades aos alumnos de secundaria. No sentido de que o debate é unha actividade que implica a xente e que os fai documentarse, ler, preparar un discurso, falar, intercambiar opinións cos seus compañeiros. Algo que, por outra parte, na liña do que comentábamos, por exemplo, para rapazas é moi necesario, posto que a partir de certa idade se empezan a atagochar a súa voz e a intentar desaparecer e adoptar un plano moito máis secundario. Neste sentido, o debate tería moito máis sentido, vaya redundancia, como ferramenta complementaria para asignaturas como poda ser dende historia ata bioloxía, co gallo dun tema que estamos tratando na clase, plantexamos un debate, todo o mundo se documenta, moito máis interdisciplinar que plantexalo como unha asignatura simplemente no que imos aprender a debatir, rapaces, e ao final non se acaba sacando todo o partido a esta dinámica, non crees, Adrián? Totalmente, a mí me encantaría ter no seu momento, despois de ter feitos centos de mínimos común múltiplos en matemáticas en primaria e en secundaria, poder ter unha hora de debate dentro desa mesma asignatura, incluso en matemáticas, para poder plantear para que servía eso, porque nunca me chegaron a explicar e creo que a razón de que a día de hoxe ningún nos acordemos. Igual lle cañabades o debate o profesor, conseguillades cambiar a clase. Deixade de facermos unha pregunta xa para rematar, non? Porque escribe aquí Fran Hidalgo, nos deixamos no Twitter: Rajoy logrará coa palabra convencer a Sánchez. Falamos con dous expertos na oratoria que se nos acompañan, con Aida González, que é unha das gañadoras do Campeonato Mundial Universitario de Debate en Español, e Adrián Lijó, especialista en comunicación e oratoria política, e el responde, Fran Hidalgo di: a pregunta é broma, verdade? A oratoria non convence, senón os argumentos. Aida, Adrián, para rematar, a oratoria non convence, e só os argumentos. Gustaríame preguntarlle a este señor de que cree que se compón o discurso ou a oratoria propiamente. Oratoria non palabra de Dios, sino é de argumentos, razonamentos e evidencias. Evidentemente, a oratoria convence. Pero podes ter uns grandes argumentos, se non tes unha boa oratoria, igual non chegan, non? Como dicíamos antes, os argumentos son o fundamento de todo, partindo dun argumentario entre a convicción e o comercio, como dicíamos antes, sí que se pode chegar a convencer e sí que se pode facer que a xente tome as decisións que ti consideras conveniente, para ben ou para mal, que a xente tome.
Adrián, ¿qué opinas? Eu creo que esta persoa que acaba de preguntar no Twitter A ver si se non vamos quedar refería... sen un follower, non vos pasedes. No, pero no, totalmente, además quería contestar en plan ben. No, se está referindo a parte de linguaxe non verbal, máis que a oratoria, xa que os argumentos están dentro do que é a oratoria. Entonces, creo que o que nos está dicindo é realmente a linguaxe non verbal pode convencer cando o que importan son os argumentos. Pois eu non vou a valorar se é bo ou malo que a linguaxe non verbal convenza, pero está máis que demostrado que incluso convence moito máis que os argumentos, xa nin sequera é a miña opinión persoal, é unha parte da intuición humana, de cando incluso pois éramos homes das cavernas e tiñamos que saber en 0,1 segundos se nos fiábamos ou non da persoa que acaba de aparecer enfrente. Hai 1000 motivos, hai 1000 razóns polas cales, aínda que as descoñezamos, nos fiamos ou non de alguén, e ten moito que máis que ver con esa linguaxe non verbal que ca verbal. Eso sí, se unha vez pasada a linguaxe non verbal non hai nada detrás, non sirve de nada. Por moi ben que se fale, se despois non hai argumentos ou non hai contidos, non hai chicha, esa gran maneira de expresarse queda nun bluff, en fume. Quedamos a mí entregados convenceronme, totalmente. E máis, eu creo que conseguen escano, Aida González, Adrián Lijó, moitísimas grazas aos dous. Un bico moi grande. Gracias a vos. Igualmente. 44 minutos. A gusto coa palabra, non? E tamén cos argumentos somos capaces de explicar moitas cousas. De seguida, as profiles mediáticas con Xavier Picallo.